por temporal e neve, pois decidimos cambiala e, bueno, ao final do día parece que non estaba tan malo como parecía. A concelleira Ángeles vai a proceder á lectura do manifesto e ao remate vamos a agardar un minuto de silencio por as vítimas mortales de violencia de xénero. O día do 8 de marzo ten as súas raíces na loita das mulleres polos seus dereitos. En 1908, un grupo de mulleres traballadoras textís declarouse en folga en Nova York para protestar polas súas condicións laborais inhumanas e exixir mellores salarios, horarios e condicións de traballo. Esta folga foi un precursor importante para os dereitos das mulleres. Non cabe dúbida que se avanzou moitísimo, pero tamén somos conscientes que ainda queda moito por facer. E, sin dúbida, os concellos xogamos un papel esencial para lograr a igualdade real tan necesaria e que todas e todos desexamos. No Día Internacional da Muller, as entidades locales debemos comprometernos a promover a igualdade de xénero en todas as áreas da sociedade. Reconhecemos que ainda existen desigualdades sistémicas e que nos afectan as mulleres. Por isto, os concellos e as comunidades debemos comprometernos a abordalas de maneira activa e efectiva, tendo especial sensibilidade con aquelas mulleres que máis difícil o teñen, como son as mulleres con discapacidade, mulleres migrantes, mulleres de diferentes etnias e mulleres que viven no rural. Non se pode progresar se a mitad da poboación, que son as mulleres, nin a costa delas. Tal e como expresa Nacións Unidas, a igualdade de xénero é o maior desafío actual en materia de dereitos humanos. Ademais, o progreso das mulleres é un factor que beneficia a toda a sociedade. Desde o Concello de Xinzo reafirmamos o noso compromiso por dereitos humanos de todas as mulleres e nenas, incluído o dereito á igualdade, a autonomía sobre os nosos corpos e decisións, así como a eliminación de todas as formas de violencia e discriminación baseadas no xénero. Por iso, desde o Concello, temos que asumir o compromiso de cumprir as medidas implementadas no Pacto de Estado contra a violencia de xénero. E tamén é imprescindible renovar o gran logro social e político que supuxo o Pacto de Estado contra a violencia de xénero e xuntar os esforzos e incrementar recursos de prevención para atender as mulleres vítimas de violencia de xénero. Comprometémonos a implantar políticas de programas que promovan a igualdade de xénero no acceso á educación, ao emprego, á saúde, á participación política e á toma de decisións en todos os niveles. Desde a FEGAM, vai un chamamento a adoptar medidas concretas para alcanzar a paridade na toma de decisións e acabar coa brecha salarial de xénero, terminar coa parcialidade involuntaria a que se ven abocadas moitas mulleres, garantir a representación equitativa de mulleres en todos os ámbitos da vida pública e promover un entorno seguro e respetuoso para todas as mulleres e nenas. É imprescindible fomentar os servicios de cuidados dentro do público para facilitar que a maternidade non penaliza as mulleres no mercado laboral, porque sobre elas recae o peso dos cuidados. Que as comunidades autónomas se unan en solidaridade coas mulleres de todo o mundo e traballen xuntas para crear un futuro máis xusto e igualitario para todas as persoas, independentemente do seu xénero. As políticas de igualdade deben ser transversais. Dentro do ámbito local, ten que haber un compromiso de seguir impulsando os avances para conquerir e alcanzar unha sociedade mellor, máis equitativa e, en definitiva, máis democrática. Xuntas e xuntos poderemos construir un mundo onde as mulleres e nenas poidan vivir libres de discriminación e violencia e alcanzar a igualdade real.
Bueno, se te remata. Gracias pola participación.